Desaproveitado. Noite de verano, o artista emerxente avistaba un gran futuro. Apareceuselle o xenio de Picasso concedéndolle un don. Oh, gran mestre, concédeme a túa potencia xenital. Agora é un artista mediocre, segundo por onde se mire, porque o porno non se pode considerar da sétima arte. Ia para Alan Poe, corre a auga, é un neno. É unha pregunta, respóndelle o pai. Un corvo. Crece como lume, agora quere matar corvo. Pensa que matando a morte gozará máis da vida. Pasan bandadas, faise filósofo desfacéndose en contradicións. Atopa un corvo morto e intenta resucitalo por descargas eléctricas e suxestións mentais. Agora queda lle pouca vida. Na venta pousase un corvo, para el é un corvo, e non ten ningún significado simbólico. Foi un conto escrito sentado na erva, cun bolígrafo azul, despois de ver pasar tres corvos e ver como un deles quedaba seno tendido eléctrico, hai como 10 minutos. Inconformista. Dúas opcións. Subían as temperaturas. De ti depende elixir entre o sexo ou a violencia, dicíalle. O moi condenado non fai nada, pensaba. Creaba un monicreque e dáballe o nome de o terceiro tirano. Vixiábao. Eu non sei crear máis que merda, pensaba. Pero que non se recreen en min, porque iso faime máis criminal. Algo argallaba. No outro lado non había pensamentos de amor a morte. O problema é que non tiñen barreiras, así que crearon un mundo que só pode ser imaginado. Imaxe é vida. Conto de tradición oral nunca antes escoitado. Unha violeta que crecía dunha bosta contoume este conto que yo contara a súa vez outra persoa. Camiñaba polo bosque cando apareceuseme un encantamento. Era pequeniño, sorría e tiña un cascabel ao pescozo. Eu como sei que o que queren é comer para logo darche un tesouro como premio a túa constancia, e como non tiña nada para darlle de comer, ofrecínme eu en alimento. Sen pensalo, papoume, e logo dixo o retranqueiro: serás parvo, acabas de perder o corpo por gañar un tesouro. Pero eu, como unha resonancia no seu estómago, conteille que o tesouro lle dera a miña filla xa que me miraba perdido. O encantamento cambiou de idea do parvo que eu fora, emocionáronse os ollos e tintinou co seu cascabel máxico, transformándoselle as vaguas en abellas que dábanlle soños como mel a nena querida. Arco espiritual. Atopáronlle unha Biblia na casa e dixo que era para consumo propio. Cousas que non se sabe como pasan. Este suceso é extraño no país da razón. A villa perdía auga. Despois de 3 chamadas da caseira ao fontaneiro, a villa arranxouse soa. Eu dixenlle á caseira que tiña que pagarlle o fontaneiro de todas as formas, porque fora un arranxo coamente dende a distancia. A caseira non me fixo caso porque ten sentido común. Eu tamén o teño, por iso levo ben que ás veces non me fagan caso. Teimudo. Deume un infarto, pero como tiña cousas que rematar.
rematar, seguín traballando 30 anos máis a corazón parado. Disociado! Nun arrebato díxolle que ía a ver as noticias como quen pon un revólver na sen. Outro non tiña un colchón de plumas, senón un colchón de follas poéticas trituradas. Antes de deitarse, correu a buscar o encontro da lúa. No espello reflectía o home que o seguía polo concepto, pola parede e polo xardín. Dixéronlle bos días, e ben puido ser filosófico en resposta, pero calou. Sembrantos. Tiñan 40 anos e, como el dicía, xa estaba xubilado. Alguén díxolle que iso non podía ser, que a xubilación chegaba máis tarde. Respondeulle mirando lonxe, o despexado e rosado horizonte. Ti non estás traballando para lograr a xubilación? Pois a min chegoume antes. Cal é o problema? A envexe? O problema non era saber cando sería morrer, se coas pantuflas postas ou coa indeterminada resposta a unha pregunta de aceiro. E pensaba que a súa anárquica liberdade só necesitaba cartos ou unha negación aos desexos, incluso o desexo de liberdade. Unha situación podería ser outra. Chovía, era de noite, ía só pola beira rúa. Imaginaba a unha bella besta que non cazara nada máis unha copa de albariño. Un home púrpura achegábase a min e dicíame como ía coas mans baleiras. Eu respondíalle que non tiña tempo para contarlle experiencias alleas e que o camiño non remataba aí, en Estampas. Non estaba tan abandonado e unha familia que non era unha ilusión esperábame para cear algo sólido. Ademais de ter unha saturación de cousas por facer desembocando, e de soños esperándome na volta do costado dereito, para ir polo miúdo ata o fin do ruído. Diurno en re menor. Chopin era un choco pequeno do bosque que ao facerse grande fixeron un piano de él. Mundo cruel. Progreso e estancamento. Unha máquina que che dixera o libro que máis te convén neste intre. Cantas lecturas inútiles aforraríache. Por exemplo, esta máquina indicaríache un libro de ciencia ficción dunha máquina que sabe o libro que te convén, porque tamén sería unha máquina que pensaba en si mesma. Pero alguén na resistencia non cría no progreso e seguía pasando co dedo mollado follas finísimas da Biblia. Esta é outra versión da máquina distópica. A lavadora, o móvil, a máquina do tempo xa estaban inventados. Pero que me dís dunha máquina de aforro sensorial? Me explico, unha máquina que te aforrase lecturas que non son para ti, que entre todas as películas escollera a mellor para ti, que entre todos os baratos só te recomendara os máis bons para a túa saúde, que entre todas as mulleres houvese calé a túa alma xemelga, que entre os camiños da vida te guiase polo máis produtivo, en fin, que non perderas o tempo en inutilidades e te dese unha ebriedade de beleza ao final dos días. Pero mentres non se fabrica, vas a ter que soltar lastre e afinar. O máxico, mes a mes. Pasaran xa 5 meses e o baixo seguía sen alugar. Un gnomo pasaba todos os días por ali e irritáballe unha palabra no anuncio do aluguer pola súa carencia de aspectos máxicos. Económico.
Tachou una en parte e deixou una en nómico. E como por obra de encantamento, o día seguinte xa tiña un cliente. Non hai discusión que por ben non vaya. Non lle gustaban as discusións dos veciños, pero ese día tiña que madrugar e a discusión levantou a unha boa hora, dándolle grazas á vida e ao amor. Fútbol iónico. As xogadas do fútbol aburríanlle. Despois de tantos partidos xa non había nada novo. Comezou a imaginar novas regras. Os xogadores deberían ir o máis lento posible. Nada de matarse detrás do balón. Chegaría un momento de perfecto equilibrio das forzas no que o balón non sairía do centro do campo. E que? Preguntas. Como se non fora suficiente con Nirvana. Un chiste malo ben contado. Os dous que ás veces se ven, vense outra vez. Visten con normalidade, sen excentricidades. Un deles dille contento o outro retranqueiro. Vas a ter que disfrazarte. Xa estou disfrazado, non o ves? Non, de que? Claro, como me vas a ver? Vou de home invisible. Vas a ter que meterte en política, entón, pola transparencia sempre. Non que na política hai que saber mentir mirando os ollos. Por moito que mirara os ollos da xente, parecían miradas esquizofrénicas sen resposta. O que ten moita graza para unha minoría rara. Do romanticismo ao práctico. Díxome a nena Amparito que esta era a súa árbore de todas as que había no xardín. Eu era un tipo melancólico. A elección de Amparito non fora mellor, xa que aquel inverno un raio queimara. Entón a nena comezou a enfermar. Eu a toda presa fun a mercar un cereixo. Planteino un momentiño despois de que a nena expirase. Pero grazas ao ceo conseguiron reanimala. E o cereixo tiña moito futuro e daba moitas saborosas cereixas. Pero agora, Amparo, ten por favoritas unhas pedras. Latrocinio crítico, segunda parte. Son un detective bastante normal. Teño un caso como todos os detectives en activo. Unha banda de rock esta vez. Roubáronlle os instrumentos. Como tipo listo que son, cando o whisky me deis a ver con lucidez, seguín todas as pistas. Xa o teño. Trátase dun crítico musical no paro. Cando un grupo non lle gusta, cando teñen uns instrumentos que non merecen, yo rouba de Santas Pascuas. Así de fácil. A ver como lle explico isto aos meus clientes. Mentres tanto, ti prefires ler. Estamos no Mundial de Fútbol. Xoga España contra a crise. Esta gánalle por 7-0. As declaracións do capitán son: merecemos gañar, pero non saímos da crise. Para o seguinte partido, xa na casa da crise, usan un hipnotizador de masas que antes fora político para asistir a un novo fracaso e que parece que o lograron.
Empantallados. Non creo que pase, pero podería pasar. Esta sociedade estaba cada vez máis tempo diante da pantalla. As tres dimensións eran máis dentro dela que fora dela. O primeiro que perderon foi o nariz, e pouco a pouco foronse facendo planos. Agora o seu perfil é unha liña vertical finísima. Ti decides! Viaxaron no tempo á época napoleónica. O curso da historia cambiou por comer un prato de lentellas, as tomas ou as deixas. Que boa persoa. Acusou-mo de ladrón, pero non o era. Entón o acusado meteuse a ladrón para que o outro non quedase como mentireiro. Ela pregúntalle: vas a tomar un café con nervioso que es? El respóndelle como se fose unha personaxe de Breaking Bad, mirándolle os ollos. É un café descafeinado, con leite sen lactosa e sacarina. Agora excitados fan o amor para compensar e porque relaxe. Pegáronlle un tiro e desangrándose foi a sentarse a ver un río calmo. O policía foi a pedirlle perdón, pero o moribundo díxolle: pecha túa puta boca, déixame morrer en paz. Entón, para deixar boa memoria del, o policía dixo que as súas últimas palabras foron: déixame morrer en paz, para que a súa familia tivese unha boa lembranza. O río ía calmo. Non, e non, e non, e non. Un novo auxe do paganismo. Na terraza dunha cafetería en Santiago quedei con Graciela. Ofreceume de fumar. Díxenlle que non era practicante. Ela, sen embargo, prendía o botafumeiro no templo do seu corpo. O fume é banal, pero o cancro é o demo. Non dormir e de paso reenganchar co sono na noite feminina. Porque unha cousa é dicir, ela tiña manía persecutoria e arquivar o asunto. E outra é que cada vez que miraba cara atrás había un home, e cando miraba cara diante unha besta erótica esperaba como nunha lenda mitolóxica dos tempos de Ovidio. Entón o home empático cambiaba de beira a rúa, parábase e que pasara o tempo, ou no peor dos casos, intentaba adiantar. Solucións extremas ao propio antagonismo. Loitaba contra sí mesmo. O que escribía pola mañá non era válido pola tarde, e viceversa. Retáronse a un duelo, pero rotaban como nun imposible, desdobrados. Agora fan filosofía perenne como Deus creou as peras da pereira.
naquel reino pasado. Un conto para esta noite que desconto. Era nunha era na que un rei era que pouco despois de ser elixido fundou unha democracia monárquica, cando ben puido ser unha ditadura monárquica, e con iso xa era suficiente para estar agradecidos. O seu fillo, despois de ser elixido con todos os poderes, abdicou pouco despois quedando a cousa nunha utopía do día a día. Abdicou porque saiu de él sen ninguna presión para que todos fóramos iguales. E pensar que pensábamos que os monárquicos non podían vivir sen vivir no que xa estaban acostumados e nunca consumados. Natureza de sombra e de cor. Compasivo coas moscas, as liberaba desa negativa existencia a base de electrificantes descargas. As moscas volvíanse implacables como colectivo, o reivindicar o seu posto nun mundo corrupto. As bolboretas, en cambio, eran seres benéficos da luz e de cores, e tamén ambiguas e nocturnas, como quen lé poesía a luz dunha candea. Para que crear seres mitolóxicos se a natureza inexplorada nos cerraba máis aló dos horizontes ambivalentes? Era especial na era espacial. O capitán Ralph fixera unha viaxe astral do mesmo xeito que Shedenborg. Fora directo a unha estrela e permanecer ali unha temporada. Deuse conta de que só era alma e que nesa estrela había toneladas de ouro. Para as naves espaciais era imposible traelo, xa que quedarían arrasadas pola calor, e tamén era máis ouro do que a Terra podería soportar. Tempérase. Un profesional da loita libre retuvo. Estaba cadrado. Dicía que os saltos teñen o centro de gravidade alto e, polo tanto, son doados de tombar. Deulle a razón e non loitou. Fóronse de copas e despedíronse cunha aperta de mans. A verdade é que prefería medir un 85 e non andar tombando xente por aí de forma non dialéctica. Nunca se sabe que forma pode adoptar o quixotesco. Vaya fermento! Dispoñíase a cortar o biscoito. Soltou isto. Non só somos unha parte no todo, tamén somos un todo con moitas partes, ademais de non haber partes no todo, e de ser todo aparentemente partes. Este fermento foi para unha forma en aumento, ou expansión do universo nun só verso. Só eran xogos de verbas? Eran as boas noites que se daban os cabalistas anarquistas en obter resposta? Canto dano fixera James Joyce, dicía o curto de miras na exploración literaria. E pasaba moito tempo só e os diálogos rebotaban nas paredes ata que saíu a rúa a cantar e as luces das ventás prendíanse como estrelas, indiferente a moral do can, incluso as súas trabadas, fíxose amigo do galo pola mañá fresca e na atardecida tamén. Cousas que quizáis pasen, pero que son moi improbables. O meu punto forte é non dicir cal é o meu punto débil. Xa, pero se te estives escalado non sabería que tes un punto débil. Un día presentouse o dilema: salvar a humanidade ou salvar a súa filla. Decantouse pola súa filla, porque a humanidade estaba botada a perder dende xa facía tempo. Despois dun apocalipse pracenteiro nas lapas do lume, o destino fixo que ela fose a primeira nai e tería un compañeiro noutro planeta aínda puro, e ali comeron do froito prohibido outra vez.
Arredor da medianoite, desbórdase en jazz, porque unha noite preguntou polo pasado e pola viaxe, quizáis aquí morreu e pasaron moitas notas por ali. O poeta en batín non sabe que é de París, cociña versos comestibles dependendo do humor, meténdolle viño barato porque síntese mozo. Pero esa noite hai que sair a tocar, e está tranquilo como un iceberg. Flúe, azul, frea, contra. Chove e na esquina escoita con interese fanático, sen cartos chove, con cartos o quente, con desinterese interesante, aplausos co chover salpican. O neno portouse ben, merece unha palleta nova. Na esquina un rayo azul, o pobre invita o xenio borrachiño porque ten no ceo jazz que sae de él. Ata o punto de perder a liberdade só por escoitar a música ceibe entre ceibes. Música ás veces erótica e alegre, ton e son, sen pena e soidade, un grupo de ben. Todas as mulleres que coñecín sabían o meu idioma, pero só unha sabía cociñer. Un quere morrer do que o outro morreu, quedando outro vaso por baleirar. Superar o bebop na cabeza como un bombo do nazi americano que non quere negro con rubia nin rubio con negra e fai pura merda. Só atención de 3 segundos non computables cando morre o descoñecido coñecido. Non morra a música entre o lixo, fixo que houbera memoria entre humildes. O outono en Nova York mesturas Ecuador, soñadores de mans baleiras soñan con terras exóticas. Pero é outono en Nova York, é belo vivir outra vez. Saxo transportando, cada vez cos pés absorbendo máis terreo, o sentido da ausencia como o sorriso de neta a avó e de avó a neta. Escoita como evoluciona, do swing tónicas, sétimas, dándolle colorido, con sextas, novenas e sétimas maiores. E chegou Charlie Parker en décimas e quintas diminuídas, como froitos dunha árbore que crece dentro de nós e é o día. Cónteme o que lle pasa. Soño coa música, vivo e sangro coa música, expande esa música, sempre, entende? Ten relacións sexuais? Sí, con música. Xa non necesitas nin contrato, nin bruxa, senón o que che deben, por ser artista, por ser decente. Estiveches ben, flúes azul, preocupa non ter máis que ofrecer. A cousa está de festa como para rir con xeito, o xeito do blues. Espazos abertos, todo está dentro, pero o mundo non está dentro de nada. Escribe sobre o home que fun, disme. E grabaste no que se da claridade como resultado da gravidade. Os segredos casan segredo, un ano máis bello. O podes ver como é, sen disimulos. Ver con outra mirada o que antes se veu empazado. Nova York, moito aceiro hai en Nova York. Tens que ser práctico e telo todo arranxado en Nova York. O máis importante, estar acompañado de músicos vos. Todo irá ben ou SOS. Lady Francis, non hai suficiente bondade no mundo. Sempre no límite do pesadelo ou do goce extremo. Carta baixa porta. Dale Turner morreu no hospital. Canta unha nena, pena. Morreu antes que nós porque sempre se adiantou a nós. Que soe o son sen el, el que está no son. Cine dentro do cine, xa está aquí o metallás. Discurso de despedida do xubilado. Vale, acepto. Despois de tantos avatares sonche un mediocre. Pero o termo medio é unha cousa que todos deberían aspirar. O mediocre é o ocre medio que está entre o marrón merda e o ouro incorruptible.